do Fedor na Deputación de Ourense. O meu amigo Bocixa cantaba no grupo Cénzar, que é de Cerceda, donde está Sogama, cheira mal a política local, cheira ben a merda que trae o tren, porque a merda que trae o tren cheiraba mellor que a política local de Cerceda. A merda que trae o tren a Sogama cheira moito mellor que o que pasa na Deputación de Ourense e no Partido Popular, por extensión e por permitido. Cheira moi mal. Un partido que admita isto e que garde silencio e non só eso, que ampare e defenda o señor Baltar. Algo pasa moi grave no Partido Popular cando actúa así. Un presidente dunha diputación é denunciado por unha muller que aporta grabacións, mensaxes, SMS, onde se mestura sexo nun hotel con promesas de traballo, fálase de modificar notas de exames de oposicións públicas, admítese a práctica, por outro lado, un segredo a voces do enchufismo na deputación. Despois destas denuncias, a cidadanía agardaba explicacións máis alá das responsabilidades judiciais ou penais que poida haber. Un responsable político nunha democracia débese aos cidadáns, e estes teñen dereito a saber se o que se infire das conversas que todos escoitamos é así ou non. Son verdadeiras esas grabacións, sí ou non. Si son falsas, porque non se di. Si son verdadeiras, ten que dimitir ou explicar o sentido que el lle poida dar para non ter que dimitir. Sinxelamente, como todos sabemos, incluso os membros do Partido Popular, as grabacións son certas, os feitos son certos, e todos sabemos como funcionou durante todos estes anos a Deputación de Ourense e o Partido Popular e os Baltar na Deputación de Ourense. Todos o sabemos, e vostedes, os membros do Partido Popular, tamén o saben. Todos sabemos as prácticas clientelares, que significa que ou eres amigo dun Baltar ou do outro, do trombón ou da guitarra eléctrica, ou non terás oportunidade de traballar na administración pública. Todos sabemos que os que non son dos meus son enemigos. Todos coñecemos que neste modus operandi precisa de crear dependencias na xente para ter que dar as grazas ao cacique ata por poder ter un traballo na provincia. Tal a gravidade do caso, do que falamos que o propio Comité de Ética, creado polo propio Baltar, dimitiu despois de coñecer as alegacións deste caso. Como debe de ser a cousa? Según o documento do Comité da Comisión de Ética, non negou os feitos rotundamente, porque, sinxelamente, son certos. Son certos. E os ourensáns, as ourensanas, os galegos e as galegas seguen sen explicacións nunha falta de respeto absoluta e intolerable. Pero se isto é grave, moito máis grave, que o presidente da Xunta de Galicia saia a amparar e a defender con argumentos ofensivos ao señor Baltar e as súas accións. Pero o triste é que xa non nos sorprende o señor Feijó e a súa catadura moral. Desgraciadamente, o Partido Popular só está preocupado polo desgaste electoral e político neste caso, pero asume e asumiu durante todos estes anos con normalidade esta forma de proceder. Non son cuestións importantes. Sempre se fixo así. Escoitas entre as filas do Partido Popular, isto está se convertindo nunha profesión perigosa, perigosa para quen fai cousas como o señor Baltar. Claro que sí, nos parece moi ben que se convirta nunha profesión perigosa para quen fan isto. Escoitase que isto está se convertindo nunha profesión perigosa. Claro que sí, hai algúns que non temos medo destas cousas. Son feitos asumibles para o Partido Popular. E segundo o presidente, nos na oposición preocupámonos por cousas secundarias, pola dignidade das persoas, pola saúde democrática do país, polos dereitos das mulleres e pola violencia estrutural exercida sobre elas. Preocupámonos polos miles de mozos e mozas que durante os anos de reinado da dinastía Baltar heredado a dedo tiveron que emigrar porque non eran amigos da familia. O señor Feijó argumentou que non hai delito porque non conseguiu o traballo. Gran catadura moral e gran coñecemento do Código Penal. Que se lea o señor Feijó o artigo 419 e 443, parece que colleron as medidas ao señor Baltar para redactalo. Aquí trátase de ter unha democracia respirable ou non. Ou que aínda por riba, cando pase todo este ruido, se humille e se exerzan represalias contra as víctimas destas políticas. Que é o que pode acontecer se vostedes non axudan a tomar medidas. Isto pasará e en Ourense as víctimas serán represaliadas, aínda por riba. O señor Feijó, na anterior comparecencia,
dijo que había que agardar por la información que pudiera suministrar a Fiscalía. Y el señor Feijóo no se fía de la información que le pueda suministrar o propio Baltar. ¿Qué información tiene que recibir de la Fiscalía? Que fale con el señor Baltar y que le diga si son ciertas o no estas grabaciones y estos mensajes. Y punto. Que tenga que esperar a la Fiscalía. No puede falar con él. No se fía de él. O es que también esas relaciones de dependencia que se dan en la sociedad de Ourensana también se dan en el Partido Popular. Muchas gracias. Y entonces, en esas relaciones de dependencia, y remato, señora presidenta, todo se cifra en canto me podes hacer daño, canto che debo, canto me debes, y entonces en eso entendemos o por qué el señor Feijóo sale a defender al señor Baltar, a pesar del coste electoral y político que le pueda suponer. Porque hay miedo, porque hay relaciones de poder dentro del Partido Moitas Popular, gracias, igual que se fan en la Diputación de Ourense y en la provincia de Ourense. Muchas gracias. Grupo Socialista.